Estes días aquí en Valdeorras, primeiro unha compañía e agora está un batallón da Unidade Militar de Emerxencias e realizando maniobras en previsión de preparación e collendo práctica para se houber algún acontecemento que ten que ver cos incendios ou calquera outra emerxencia. Están desplegados por todo Valdeorras, precisamente Ourense é unha das provincias máis afectadas neste caso polos incendios, en torno a un 55% da superficie quemada na última década foi na provincia de Ourense, e agora aquí hoxe se está conxuntamente coa Consellería de Medio Rural poñendo en práctica unha situación de nivel de emerxencia para atacar algúns posibles hipotéticos incendios. A UME aporta sempre en este tipo de situacións de emerxencia músculo, eficacia e determinación a hora de intervir. Además teñen unha preparación moi específica para calquera tipo de situación de emerxencia. Aquí en Valdeorras xa tivemos oportunidade de velos funcionar, de velos actuar hai uns anos cando houve esos incendios. Foron determinantes a hora de tomar as decisións, e o que se está facendo aquí realmente é simplemente poñer en práctica unha hipotética situación na que a Consellería de Medio Rural e a Unidade Militar de Emerxencias teñen un dispositivo desplegado e un operativo desplegado para atacar calquera tipo de incidencia que teña que ver cos incendios. Esperemos que sexa solo todo un simulacro e esperemos que durante este brao non sexa baixo ningún concepto necesario activar este tipo de emerxencias. En eso estamos, pero hai que estar preparados e isto é o que se está facendo hoxe. Preparar, ensayar e ter todo claro para saber que decisións tomar en cada momento. Todos os operativos aquí saben o que teñen que facer e a coordinación é necesaria, imprescindible e además garantiza a eficacia, nada máis.